unha persona que me gustaría que o meu concello en medida menos como está indo nos últimos anos fora máis. Desapareceu a rotonda. Queredesme dicir a cambio de que? Que pasa? Ahora querenos vender o alcantarillado, facer os furados e cando pasen uns anos vendernos agua e volver a furar. Hai licencias paralizadas neste concello desde hai máis de 2 anos. É dicir, hai xente que ven invertir o seu diñeiro aquí ao concello, en vez de buscarselle solucións e agilizarse os temas dentro da legalidade, dáselles para atrás, dáselles largas, perden os seus expedientes, e así os inversores, en vez de quedarse no concello, buscan inversións máis seguras noutros concellos limítrofes, ou vanse e van invertir ao outro lado porque tampouco non teñen seguridade política. Que non quitala 2 días no ano de excursión e facerlle unha comida, porque a xente maior, igual que a xente nova, comen todo o ano, é importante de conectar co pueblo, non están atendidos. O ayuntamiento non sabe ben o que ten nas mans. Se sabe cuidar as asociacións danlle ao concello moito feito, por non dicir todo, porque son as primeiras que teñen contacto coa xente, saben das inquietudes, saben das necesidades de todo o mundo, e lo fan chegar ao concello. Chegan os días de campaña, escola de música, cantantes xa os temos, pero falta a escola de música. Vou vos dicir simplemente que o concello non é dos que están aí. O concello é do pueblo. Eu moitas veces cando entro no concello teño que coller alento fora. Entendes? Non é así. Eu creo que o concello debían nos recibir todos con unha sonrisa, porque pensadio, e se creedes que estamos capacitados para facer algo mellor, pois xa sabedes o que tedes que facer. Nada máis. O libro gordo de Petete. Este é o libro gordo de Petete desta corporación que nos queren vender aglomerados da Xunta, nos queren vender naves industriales por casetas de obra para as marisqueiras, nos queren vender o que non hai, nos queren vender un parque que ainda non está entregado polos promotores. Están nos prometendo moitas cousas aquí, e isto, hai moitas cousas que desgraciadamente son mentiras. O que non o teña é porque non merece ter na casa, porque non vou pagarnos para máis, pero mandaron a 2.000 ou 3.000. Graciñas. Hai 2 cousas que me gustou deste partido, que son: a primeira, que non me preguntaron en ningún momento cal era a miña ideoloxía política, simplemente me preguntaron se tiña ganas de traballar ou non tiña ganas de traballar, a decirlle que sí, lles pareceu ben e punto. E outra é que hai promesa de independencia, todos os concellos terán independencia absoluta, sin que naide de arriba nos teña que mandar ou decir o que hai ou non hai que facer, ou o que está ou non está ben feito. Cales son os nosos obxectivos? Que é o que nos busca? Porque é o que nos move a isto? Pois moitísima ilusión, moitas ganas de traballar, non nos gusta o que está pasando neste pueblo. Gonzalo referiuse a punto o máis importante, así que nos queremos traballar para que todo o concello sea máis desarrollado e mellor. Digo todo o concello sin que teña que haber parroquias de primeira, parroquias de segunda, todas iguales.